das características que máis diferencian o galego e o portugués das outras linguas fillas do latín é a desaparición do L e do N cando van en medio de vogais. Mentres do latín volare sae en castelán e catalán volar, en italiano volare e en francés volé, en galego e en portugués dice voar, o L desaparece. Mentres do latín caelum sae en castelán cielo, en italiano cielo, en francés ciel e en catalán cel, en galego e en portugués dice ceo, o L desaparece. Mentres do latín filum sae en castelán hilo, en italiano filo e en francés e catalán fil, en galego e en portugués dice fío, o L volve desaparecer. Por iso, en galego, de Palatium saíron os topónimos e apelidos Pazo e Pacio, con perda do L intervocálico. E por iso, do latín ínsula, temos en galego insua, e de mulinum temos muiño, igual que de eclesiola temos irixoa, grixoa e grixó. O L intervocálico desaparece. E co N latino, entre vogais, pasa outro tanto. Mentres o latín luna dá en castelán e italiano luna, en catalán lluna, e en francés lune, en galego e portugués temos lúa. O N intervocálico desaparece. Por iso dicimos ter e en castelán tener, la e en castelán lana. O N intervocálico desaparece en galego e en portugués. Isto explica tamén que do latín monasterium teñamos en galego mosteiro. Por iso os topónimos medievais Sámanos e Ánaris deron no galego Samos e Ares, con perda do N intervocálico. L e N intervocálicos caen en galego e en portugués, por iso Lisboa é Lisboa e non Lisbona, pero en cambio os cataláns din Barcelona e Tarragona e non Barceloa e Tarragoa. Así que, cando hoxe en galego temos un L ou un N entre vogais, pode ser porque en latín había dobre N ou dobre L, e así, por exemplo, de Cannan temos cana e de Villan temos vila. Ou tamén porque se trata dunha palabra introducida recentemente, é dicir, un cultismo, moitas veces adxetivos, e por iso dicimos ceo, pero celeste, e dicimos lúa, pero lunación e lunático. Ser galegos é unha maneira orixinal de sermos latinos. Ben falado! Son os que se encargan de escribir as noticias. Xornalistas. Bótase na terra para obter unha planta. Semente. Ves como sabes? Xa ven que do latín dominare e áquila os galegos fixemos domear e águia, é dicir, eliminamos o N e o L que ían entre vogais. Este é un trazo distintivo do galego. O vasco e o gascón tamén eliminan o N entre vogais, pero centrémonos no noso. O galego e o portugués teñen unha orixe común. E cando se pregunta, a lingua foi do norte para o sur ou veu do sur para o norte? A resposta habitual é que a lingua foi do norte para o sur coa Reconquista. Pero hai un elemento que confirma esta dirección, e é precisamente a eliminación do N e do L entre vogais, porque esta eliminación xa se documenta en Galicia no século X, e en cambio, de Coimbra para baixo consérvanse topónimos que teñen N e L entre vogais. Xa ven que este fenómeno é máis importante do que parece. Abor.